Falaba só o adestrador do Rápido cando o colexiado Manuel Carrera mandaba o partido ao punto de penalti no Baltasar Pujales. Era o minuto 4 e o Pontevedra B aproveitaba para poñerse por diante no marcador. Gol de Carlos. Farfullaba o técnico, pero mal sabía o que tiña por diante esta xornada. En Bouzas asistimos a un encontro vibrante, con concesións defensivas. Na primeira metade tocáronlle os visitantes. Observen esta, que malgasta Cristian. O xogador do Rápido pagou a súa falta de efectividade co balado publicitario. E foi tamén un partido con certas doses compensatorias. Así explicamos o segundo dos penaltis que indicou Manuel Carrera. Falta semellante, penalti concedido. Transformou no Víctor. Minuto 15. E resultou un choque con xogadas e goles espectaculares. Entre todo bo que vimos, quédense con Víctor. Estrena no Baltasar Pujales, bigoleador. Menuda falta, que pegada. Minuto 23 e o Bouzas xa mandaba no electrónico. E así chegamos ao intermedio, e así chegamos grazas ás intervencións do seu porteiro, Gael. Na continuación baixou o ritmo. Víctor, iso sí, seguiu aparecendo. Desta volta, conchira gol o seu desmarque ata que topou con Javi Díaz. Espléndido o porteiro do Pontevedra. A que non estivo ao mesmo nivel foi a defensa do Rápido. Así se explica a pasividade no gol que pechou o marcador, o 2-2, cousa do central Pazó. Faltaban daquela 11 minutos. Pois dese tempo, os dous puderon levar a victoria. Cristian puxo a oportunidade do Rápido. Doutra volta Javi Díaz. E a do filial do Pontevedra corre a cargo do futbolista que entrou nesta segunda metade, Nando. Estábamos xa na compensación e observen como morreu o partido no Baltasar Pujales. Foi un gran partido, vibrante, emocionante e que acabou con empate no electrónico. Se cadra o máis xusto esta tarde.